Saudos desde o outeiro de Mondoforte. Pouco despois de que ao mariscal Pedro Pardo de Cela lle cortaran a cabeza logo de estar preso coa mítica mariscala. No mesmo tempo no que os reis católicos remataban coa expulsión dos árabes da península no nome dun deus, e se facían coa baliza granadina, na mesma época na que Pedro Madruga, máis coñecido internacionalmente co nome de Cristóbal Colón, colonizaba un continente descoñecido para nós ata daquela, Mondoñedo xa tiña imprenta. Diferentes investigadores apuntan, sen ser quen de precisar con certeza o ano, que a finais da década dos 80 ou comezos dos 90 do século XV, en Vilamaior de Mondoñedo xa eran quen de imprentar. Naquela época conservamos un exemplar, polo tanto un incunable por estar impreso antes de 1500, tirado no prelo mindoniense. Trátase do incunable de Mondoñedo que leva por título Breve forma de confesión, do que é autor Alonso de Madrigal, alcumado o Tostado. Desta obra consérvase un exemplar na Biblioteca e Arquivo Distrital de Évora, Portugal. Desta obra fíxose unha edición facsímil cunha tirada de 1000 exemplares numerados, 500 anos despois da súa publicación orixinal. Este traballo, que correu a cargo de Ignacio Cabano Vázquez e do mindoniense José María Díaz Fernández, foi editado pola Xunta de Galicia. Un exemplar da edición de 1995 está ao dispor do público na Biblioteca Pública Municipal Pena Trapero de Mondoñedo, ao igual que nas máis destacadas bibliotecas de Galiza. Que Mondoñedo fose un dos primeiros lugares da Península Ibérica no que se empregaron as técnicas de impresión é un dato moi destacable, pero non é menos que a día de hoxe siga en funcionamento unha imprenta, a dos sucesores de Mancebo. A imprenta Mancebo funciona ao carón da Paula desde 1870. Na actualidade está rexentada por Fernando López e atendida con mestría por Reme Prosuso. Os impresores mindonienses traballan hoxe con métodos modernos como a offset. A pesar de ir cos tempos, os sucesores de Mancebo non abandonaron as técnicas de Gutenberg e continúan hoxe facendo encargos en tipografía. Hai máis de 20 anos que se comezou a falar de crear un museo da imprenta en Mondoñedo, lugar no que hai unha rúa dedicada a esta industria. Polo de agora, a idea non se materializou. A administración local, tal e como se nos anunciou, está en trámites coas autoridades eclesiásticas para acadar os acordos pertinentes coa finalidade de abrir ese museo na Casa dos Coengos. Agardo e desexo que desta volta as vontades conflúan e a iniciativa se faga realidade. De chegar a abrirse un museo da imprenta en Mondoñedo, non estaría de máis que na súa inauguración estivese exposto o incunable de Mondoñedo. Nos máis de 5 séculos de historia da impresión en Mondoñedo, cantos erros de imprenta lle serían atribuídos? E deses, que cantidade os serían de verdade? Eu vou ser sincero. No artigo que publicaba no Outeiro de Mondoforte a semana pasada, dedicado ao Xico de Foz, onde dicía 2013, en relación ao ano de pasamento do Gardaprallas, debería poñer 1993. E a gralla non pode ser atribuída a ningún tipógrafo, nin o tipista, nin tan sequera a un anano informático. O erro é meu. Bo día.